A loita contra o machismo, por desgraza, aínda ten un longo percorrido. Nos tempos nos que nos atopamos, as mulleres continúan tendo que soportar insultos e menosprecios polo simple feito de ser mulleres. Nesta situación atopouse Erea Hierro, unha xornalista de Vilagarcía que recibiu insultos machistas a través das redes sociais mentres comentaba un partido de terceira división. Se non era a primeira, tamén referente a eso, o feito de ser muller e facer deporte, o ataque fácil, non? De que teño relacións con todos os xogadores, que todo o meu traballo é gracias ás relacións que teño cos xogadores, sempre falando da miña intimidade, xa o tiña bloqueado, pasou, eu denuncieino. Erea optou por denuncialo farta de que as súas compañeiras e as mulleres en xeral sexan menospreciadas e insultadas por facer o seu traballo. Decidín facelo público un pouco por solidaridade e por apoio entre todas, non? Eu creo que estas situacións non hai que calarse, hai que denuncialas, hai que facer ruido ante iso, non é, bueno, este é un calquera con 10 seguidores que opta por facer dano, non, iso hai que denuncialo e temos que ir todos a unha, todos e todas a unha. Unha vez feito público, Erea recibiu un apoio masivo dende diferentes sectores como asociacións de mulleres, xornalistas, medios de comunicación ou das propias administracións. Entón, ante unha cousa que é mala e un punto moi pequeno, a resposta foi enorme. Entón, claro, esa persoa optou por pechar a conta, desaparecer do mapa, o que demostra que, claro, o sea, non é nin valente para dar a cara. Entón, síntome ben, o sea, síntome moi orgullosa do que fixen. A denuncia non é só polas que sofren este tipo de insultos machistas, senón tamén para evitar que os padezan as vindeiras xeracións. Mira, eu quedeime cunha mensaxe que mandou unha estudante de xornalismo que me dicía que se sentía moi orgullosa do que fixera por todas as que veñen detrás. Eu, todas as que están e todas as que veñen e todas as nenas e todas as mulleres, penso que temos que denunciar calquer cousa destas porque parece que non pasa nada, parece que non é habitual, pero é moi habitual. E lonxe de permitir que este lamentable suceso afre, Erea afronta o futuro con moitas máis gañas e ilusión. Eu vou seguir facendo o meu traballo, non teño ningún tipo de problema, nin me prexudicou en nada, nin estou preocupada, nin moito menos, é que non me vai xerar nada malo, ao contrario, de eso que pretendían facerme dano, fíxome todo o contrario, así que estou moi contenta.